Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Bienvenidos un día más a Espacio Abierto. Hoy contamos con la presencia de José Manuel Blanco, que es el alcalde de Narón. Buenas tardes, José Hola, Manuel. buenas tardes. Bueno, después de hace mes y medio que se produjo la ruptura de Terra Galega con el Partido Popular, usted gobierna en minoría. ¿Cómo es? ¿Es complicado gobernar así? No, complicado non é. Nosotros xa tiñemos bastante experiencia durante os últimos anos, as últimas legislaturas, menos a anterior, que tuviéramos maioría absoluta, sempre tuvemos que pactar e sempre tuvemos que gobernar pactando. Entonces xa temos costumbre. Narón sempre tuvo costumbre de pactos e, pois dá máis traballo. É unha cuestión, incluso é máis sano democráticamente, porque tens que escoitar a todos e todos te teñen que escoitar a ti. E é unha experiencia, pois, boa, positiva e que, pois, non paraliza en principio. Dá máis traballo, pero non paraliza para nada o que é o funcionamento do Concello. Desde el pasado mes de mayo, bueno, hace un par de meses, se proclamó oficialmente su candidatura a la alcaldía de Narón. ¿Cuáles son las ideas principales de su proyecto? Bueno, o que levo dicindo estos 2 anos que vou a cumplir como alcalde é, no próxima legislatura, se os veciños teñen a ben darnos unha maioría importante, pois a nosa idea é manter o que temos empezado, é dicir, seguir ampliando os espacios verdes dentro do casco urbano, seguir conexionando o que son os propios barrios, o sea, eu sempre digo que Narón ten unha conexión externa das mellores que hai en Galicia e posiblemente en moitas zonas do Estado, pero as conexións interiores aínda nos falta moito por chegar a un punto importante. Entón, iso vai a ser o fundamental e nas zonas rurales seguir co saneamento donde nos falte, seguir con esa labor e pouco máis, seguir mantendo a calidad de vida dos veciños, que creo que está a un bon nivel, pero que hai que mantela. Echando la vista atrás, desde que usted accedió a la alcaldía, ¿cambiaría alguna decisión de las que ha tomado? No, ninguna. En estes momentos, ninguna. Ao mellor, tomaría outras decisións con outras circunstancias. Nas actuales, que como houve na situación de crisis, na situación de goberno que tiñamos, eu creo que fomos polo bon camiño e que seguimos no bon camiño. Hai que escoitar o que estou dicindo, hai que escoitalos a todos, é moi importante escoitar, é tamén moi importante acercarse aos veciños. Moitas veces se me critica que parece que fago electoralismo se vou a un sitio, se vou a outro. Eu creo que para un alcalde e para un grupo de goberno é fundamental escoitar aos veciños. E non é escoitalos no concello, sino escoitalos na rúa, nas plazas, nos seus sitios de traballo, que é onde realmente van expresar o que sinten e o que realmente necesitan. E nós estamos para escoitalos e dentro das posibilidades por cumplir as perspectivas que nosotros tenemos que facer. Narón se confirmaba hace unos días, por unas noticias, como la octava ciudad de Galicia en número de habitantes. ¿Qué valoración realiza el alcalde? Bueno, é unha cuestión de prurito, de decir, bueno, pois xa estamos por encima de Vila García, pero bueno, non é importante. O importante sí que é manter o que se está dicindo, que aos veciños e as veciñas de Narón, que non son de Narón, que aínda sigan elexindo ao Concello de Narón para vir a vivir, pois é moi importante. E iso ven dado porque os xóvenes, sobre todo, cando deciden elexir o sitio, buscan o que realmente os servicios os máis importantes. Narón, por garderías, por zonas verdes, por zonas deportivas, por cultura, é un dos concellos con maiores servicios que ofrece e entón a xente sigue apostando por vir a Narón. E iso significa máis ingresos, tanto do Estado como de impuestos directos, que é polo que podemos facer cousas. Iso é importante non de ser a octava, senón de seguir medrando en veciños para poder seguir medrando en servicios. Y muchos de esos vecinos son de fuera de Narón, para lo cual hay algún programa especial, ¿no? Claro, a maioría da xente que ven de concellos ou limítrofes e algún de fora, non? Porque hoxe se está dando as circunstancias de que o que se facía antes, que era que a xente, cando traballaba na Coruña, se iba a vivir cerca da Coruña, agora é o contrario. A xente que traballa na Coruña, polos precios tan diferentes que hai da vivenda, se ven a vivir aquí porque en media hora está no seu posto de traballo na Coruña. Entón, cambiou a filosofía de pensar da xente e iso para nós é importante. E entón, ao vir máis xente, como digo, máis servicios, máis calidad de vida
E aí é onde temos que seguir traballando para que sigan ofertando. Nosotros, un pequeno tema, nosotros non queremos que isto se convirta tamén en ciudad dormitorio, sino que sea unha ciudad para vivir, que eles veñan a vivir. E por eso, cando veñen, cando se censan, se lles dá un libro de Narón para que coñezan cal é a realidade de Narón, se lles dice cales son os servicios de que dispoñen en garderías, en cultura, en deportes, etc., para maiores, os centros de maiores, etc., para que se integren e participen das actividades de Narón, que non só veñan a dormir, sino que veñan a vivir a Narón. Ayer presentaba usted ante la Xunta, hablando ya de proyectos, un proyecto importante para la ciudad, ¿no? Sí, é un proyecto que nos falta, a verdade é que coa carretera de Cedeira, no Paso das Lagoas, coa obra que está realizando a Xunta, pois deu bastantes voltas, a verdade é que por incomprensión moitas veces ou por mala explicación dos políticos que nos expresamos mal, hubo moito follón en esa carretera e hubo moitas variacións, fundamentalmente nunha rotonda de carburos que trouxe moitos problemas. Na última reunión que eu tuve cos empresarios e coa Xunta, eu me comprometía a que se a Xunta nos agilizaba a urxente ocupación dos terreos, da expropiación dos terreos, nosotros no ano que ven faríamos o vial que está frente a carburos, que dará salida a zona norte do polígono. Os empresarios da zona norte tiñan toda a razón, quedan bastante cerrados, porque as dúas vías que hai, unha é de 10 metros e outra de 12, e na zona norte hai un trasiego de camións e de material pesado moi importante, moi importante. Entón, eles, a verdade, que quedaban mal. Con este vial de acceso, que é de 16 metros, pois eu creo que van a quedar moito mellor. É un compromiso noso, a Xunta onte da zona de expropiacións, que leva o Departamento da Consellería de Presidencia, está pola labor, dixo que xustificadamente eles non iban a poñer ningún problema, que para a urxente ocupación, e esperemos que no ano que ven pois se poida levar a cabo esa obra, que é moi importante para o polígono das Lagoas na súa vertiente norte. El Concello de Narón, por outra parte, foi uno de los concellos que se negó a firmar un convenio con la Xunta para poner en marcha el transporte metropolitano en el área de Ferrolterra. ¿En qué situación se encuentra ese asunto ahora mismo? Bueno, pues exactamente creo que por fin también está resuelto. Los problemas se van resolviendo poco a poco, pero se van resolviendo. En este caso no era culpa del Concello de Narón, era a intransigencia xa do goberno anterior, non deste goberno. Ao goberno anterior xa habíamos planteado unha serie de problemas que considerábamos que Narón non tiña que aguantar e non houve resposta ninguna. Esta nova consellería tampouco en principio respostaba. Ao final tuvemos unha reunión fai moi pouco tempo, xa expliquei a situación e este luns chegou o escrito dicindo que os problemas que Narón planteaba quedaban resoltos, no sentido de que nosotros, o que é un bus circular que se plantea facer de entrada a Ferrol toda a volta a ría, regreso a Ferrol, por como é destino e orixe en Ferrol, Ferrol non pagaría nada e pagaríamos o resto. Entón, nos Narón nos damos de acordo, dice, se é para todos, pagan todos. No momento que paguen todos, nos aceptaríamos ese. Se hai alguén que non pague, nosotros non aceptamos ese transporte. E despois, problemas de bonificacións, problemas de marquesinas e tal, que parece que se vai a resolver, mañá, xoves, levaremos xa a pleno a aprobación dese convenio con estas condicións. Hablando ahora del plan E que ha puesto en marcha el Gobierno Central desde hace ya un tiempo, ¿en qué estado de ejecución se encuentra en Narón? Pues en Narón están ahora, en este momento, están todas as obras contratadas, a maioría están pendentes de replanteos para iniciar as obras, alguna clase de permisos, permiso de aguas que se retrasou a abondo, e a maioría de 17 obras que hai para facer este ano, 10 están en marcha, están iniciadas as obras na primeira fase. E as outras 7 están pendentes de algún permiso ou de algo, pero, bueno, todas contratadas e estamos en plazo, ou sea, estamos perfectamente en plazo, se van a cumplir os prazos e o que sí, como sempre, pedir disculpas porque as obras, a maioría, son levantar rúas para meter o saneamento, para meter agua nova, que os veciños se van a encontrar durante estes meses, durante este ano que queda remata de ano, pois se van encontrar con moitas calles cortadas, levantadas, pero lamentablemente para facer as obras hai que facer iso. Intentaremos que teñan os menos problemas posibles, pero bueno, ao final